a internacional orquestra Los Satélites. Se cadra a túa historia, non é distinta a miña, e todo está contado no libro de familia. Falamos da memoria e das cousas da vida, Quedache retratado no libro de familia. Contámosche unha historia que fala da familia, sentimos a memoria como unha forza viva, as bolas a mariola, o catecismo, a billar da peonza, o pizarrillo. Os domingos na misa, pasando o cepillo, xogando as agachadas polo medio do millo, caciques xornaleiros, contrabandistas, leiteiros e labregos, e os vocalistas. Manuel Eiroa. Hola, que hai? Como estás? Que tal? Moi ben, e ti? Non tan ben como a ti, que estás feito un pincel. Bueno, un pincel non, vou a facer 80 anos, así que Pero pincel non estou. Estás pa facer unha loma. Fun pincel, pero deixei ese pincete. Pois mira, estaba aí en este momento, me encontraba vendo unhas fotografías aquí, ó. Mira, aquí están os antigos satélites do ano máis ou menos do 46, xa chulo, verdad? Casi do principio. Si, hombre, do 46, mira por onde todos estamos aquí, era no Leirón, no Casino da Coruña. No Leirón? Sí. Mira, contame unha cousa, antes de seguir cas fotos. Citátesme aquí por algo, nesta casa, sí. en concreto, por sí, algo. Vamos ao detalle. Aquí naceu un gran músico que chamaba Manuel Otero Mariñas, non? Manuel Otero Mariñas, sí. Fundador con teu pai dos Satélites. Dos Satélites. Onde tocaba o clarinete, e meu pai tocaba o saxofón, e vi outro de Dorneda, cantar Maceiras con Cheiro, e despois se marcharon para a Coruña. Foron todos para a Coruña? Todos para a Coruña. Todos para a mesma zona? Por Monte Alto? Sí, Monte Alto, Miguel Servet e máis San Lorenzo. E San Lorenzo, meu primo ao lado, Miguel Servet, e Concheiro Guatanán. E así naceu os Satélites. Xente de Perillo que foi cara a Monte Alto. E ti onde naciches? Aquí. Tamén aquí? Tes aire da capital, pero naciches en Perillo. Bueno, se te o dices, será así que non. Donde é a tua casa? Tamén é por aquí cerca? Aí cerquillo daqui, a uns pasos daqui. Ímola ver? Sí, como non? Ahora mira, claro, así que xa. Un bon día, pois, nunha cafetería na calle Galera, a Tacita de Oro. É máis de categoría. E aí proben que hai un señor que, Jaime Camino, un hombre, algo fora de serie, unha intuición terrible, así foi despois que chegou a Estados Unidos, a Miami e todo por aí. Entonces, pois, el quixo formar unha orquesta. E aí se formou. Onde estábamos todos os músicos, non estaba meu pai, meu primo Lolito, Concheiro, todos de Perillo, de Dorneda, e máis ou menos. Todos tocaban así a trompeta. E ese señor de Jaime Camino díxeme, non, é así. Hai fotografías todas que teño aí, a trompeta esta así. Eu con 16 anos, non tiña case apenas barba, e xa tiña un pouquinho de bigote que de vez en cando collía unha cirilla queimaba e daba un pouquinho de cariz así ao bigote, non sabe, para que facerme un pouco máis maior. Jaime Camino a mí, pois claro, se casou, e despois pasou o seguinte de que tuvemos que luchar moito, porque despois xa inauguramos os satélites daquele entonces, cando o Hotel Finisterre, mas nunca se me olvidará. Collemos e fomos montando nosotros a orquesta, máis ou menos, un marchaba, outro viña, e así foi o motivo hasta que veu un marchante por aí, estábamos no quiosco tocando, os satélites, e ese home lle chamou a atención. E tiña de medio así a fala italiana como venezolano, e unha rara figura. O quiosco Alfonso era un escaparate para as orquestas fantástico, non? Porque había unha tarima que salía do que hoxe é a porta principal, había unha tarima que a movían e ali actuábamos. Aquilo era tal éxito que chegaba a xente hasta a beira, hasta casi cerca do reloj do obelisco. Eu entrei nos satélites por casualidade.
no ano 52. A formación eran 2 trompetas, trombón, 5 saxos, batería, acordeón, o piano e baixo. E cantante, claro. E ali nos surxiu o Viaxe a América, un tipo galego que estaba lá, radicaba lá, e nos contratou. E veña darlle o parizón a meu primo, que tal, que iso era a orquesta para Venezuela, que había unha cantidad de cidades, de miles de personas en Venezuela. E outro día, donde nos rimos un café que había por los Olmos, que se chamaba Tacita de Oro, nos rimos todos os músicos. Ali había un jolgorio, pois vou eu, dicía un cantante, pois vou eu, non, que vou eu. Entón cheguei eu e digo, non, o que vai son eu. Eso foi. Depois viñeron moitos máis cantantes, xa cando vimos ese chaval, ese rapaz, que vimos no Galicia, no Cantón Grande, no Café Galicia. E que era o maravilloso, é grande, cantante, Pucho Boedo. E falamos con ele, efectivamente, ven por orquesta. A primeira actuación foi o bolero Noche de Roma. Eso foi algo fora de serie. E fomos para Venezuela e nos encontramos de que, efectivamente, chegamos ali ao Lar Gallego, levábamos unha noite na Ira do Trigo, un arreglo que fixemos, cantado por Pucho Boedo. Un paso doble tamén, cantado por Alvarito. E a xente, a gallega, nos recibiu ali de maravilla. E claro, tocamos o repertorio que levamos daqui de Galicia. E o que facíamos ali, francamente, era o ridículo. Se pode dicir así. Unha desilusión terrible levamos, porque levamos Mambo en España, pero, claro, antes a xente tocando tropical, que é un deles, os joropos, todas as músicas. Nós fomos equivocados. Nós fomos con música que nós chamamos a música salsa e chamamos aquí música tropical. España tuvo unha oscuridade de todo, intelectual, musical, de 40 anos, de ditadura. Íbamos equivocados no ritmo, era en todo. Que tocaba unha orquesta sensacional, para aquí, para Europa. Pero ali é a cuna do ritmo. Con diciche que aquí me tiñan como un as das maracas, e un día vin aló tocar un limpiabotas, e agarrei as maracas e tuve que aprender de novo. E xa, bueno, aquí estamos facendo ridículo, o batería que levamos marchounos para España, desapareceu, e metes a mí buscando batería para a orquesta, porque despois a ver se íbamos para Maracaibo, porque aí non facíamos nada, facíamos ridículo, xa, a ver, Maracaibo, e me colla, había ali un señor, meus respetos, era un indio venezolano, e tocaba a batería. Eu preguntei a ver se un batería, dixeron, sí, hai un señor aí que... e a batería non sabía música. E claro, nosotros levábamos cosa española de que nos dá lá, nin idea. E entón colleron o repertorio e dixen, mira, mañá vamos a tocar a tal sitio, que parece un chote, e vamos a tocar a tal sitio. E cantaba as cancións a batería para que había que cortar, e tiña moi bon oído, era o único que tiña. Estuvemos un ano en Maracaibo traballando na radio Catatumbo. O pianista que estaba na Orquesta X, o madrileño, que foi un dos fundadores da orquesta, o contrabaixo, que tocaba violín, tamén se dedican, deixan a orquesta e se me marchan polas cafeterías, un a tocar o piano e o outro violín. Ali tuve o honor de cantar nunha emisora con Benny Moré, o bárbaro do ritmo, un fenómeno, e con Celia Cruz. E mira por onde está a nosa suerte. Ali foi onde vin o gran cantante Benny Moret, e onde sonaba a orquesta de Pérez Prado. E nos facendo ridículo que a nosa música ali, porque era así, a nosa música non cuajaba ali, en pasadores ni nada. Fomos a ese emisoras tamén ali, e nada. Marcharon, llegaron ya
todas esas cancións, chibiribiri, chibirico, todas esas cancións as trouxen para Galicia, aquí metes. E ao chegar aquí, pois aí traigo un repertorio maravilloso. Entonces formamos a orquesta con Serra, meu pai e Lolito saxofós, despois con Doval, eu e Sancho, e cantante Abel. Maestro Sierra. Paco, ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Ben. Nada, encantado. Pois aí veño a aprender todo o que poida do mundo dos satélites. Pouco tes que aprender aquí desta casa. No, seguro que moito, seguro que moito. Vas por aí? Está na tua casa. Moi ben, moi ben. Pois eu xa tocaba noutras orquestas tamén de primeira fila aquí na Coruña, e en cuanto chegaron eles de Venezuela que habían feito unha xira, pois faltaban algúns elementos para completar a orquesta, e pensaron en min, e un cantadísimo da vida, porque era unha meta que a todo profesional nos gustaba entrar nunha orquesta daquela categoría. A miña vocación verdadeira foi sempre de intérprete. Ao que pasa por circunstancias da profesión, pois sí, fixen algunha veces asumín o da dirección tanto da orquesta como de banda de música, pero xa digo, a miña verdadeira vocación é de intérprete. Tamén me gusta moito o compoñer e os arranxos musicais, así que fun afianzándome, habituándome ao repertorio que traían eles, que era basicamente era tipo salsa, o chachachás, merecumbés, guarachas, bueno, todo o que se estilaba en Venezuela eles recollerono e trouxerono para aquí. A mí se me metía na cabeza o tipo de big band maior, máis grande, o sea, tipo Glenn Miller ou Stan Kenton. Entonces empecé xa a pensar en poñer 4 trombós, 4 ou 5 saxofós, en fin, poñer unha orquesta semellante ás americanas, o cual era un disparate, porque aquí non se estilaba eso e non había cartos para contratar unha orquesta con ese tipo de músicas. Pero bueno, o que insiste, tal como me pasou a mí, porque me gustaba tanto, pois cheguei a convencer sobre todo o director e chegamos a ter unha orquesta semellante a de Glenn Miller con 4 trombós, que me pareció un disparate, pero logo resultou sendo un éxito. Espera un poco. Eso es una vez. Claro, la primera es espera un poco, la primera es espera un poco. Espera un poco. Tiene sabor activado con la guira y la tambora, el bajo y el saxofón. Así se encuentra mi hermano, esta salve con sabor. A mí sí me gusta bailar. Este ano me botei estudiando, pois foi sobre o ano 90, máis ou menos por aí. Creo que botei 6 anos estudiando con ele no Conservatorio de Carballo. É unha persona... Que parece que botaches 10 polo ben que tocas. Sí, sobre todo por eso, non? Sí, é unha persona que lle debo moito porque me axudou bastante no pouco que eu sei. Sabes moito, Carlos, sabes moito. Os cantantes que eu recordo, seguramente me pode deixar algún olvidado, pois estuvo Toni Viamor, estuvo José Luis, estuvo Pucho Buedo, un que le chamaban Joselito, bueno, hubo bastantes cantantes. O que non hubo ninguna muller cantante, todos foron homes. Cuando uno ve que el amor llegó, lo deja todo y se entrega a él. Pero qué triste para los dos, que nos humillen, no sepamos ir. José Luis, Hola, ¿qué tal? moi ben. ¿Cómo estamos? Aquí aguantando o chaparrón, compañero. En plena forma. Vamos, máis ou Dígame menos. que estás mellor de voz
agora que cando cantabas no satélite. Ese é un mentiroso. Logo ímolo ver. Ese é un mentiroso. Din, pero non é así. Os anos pesan ya todo o mundo, non sabes? Hombre, mira, había moitas orquestas na Coruña, pois, se che digo que habería 20 ou 30 orquestas, pois, a mellor me quedo corto, non sei, agora, para nombrarlas todas, pois, sería tal. Pero, claro, a que máis destacaba de todo eran os satélites. Empecé cos satélites, pois, aí, no ano 60, por aí foi. Toquei 25 anos con ele. Sabía que o saxofón que tocou usted na orquesta, cando empezou aquí, sabía que volvía a vir para a orquesta outra vez? O instrumento, digo. Non sabía eso, eu. Pois sí, señor. Pero agora que me preguntaste é que... Pois estivemos mirando ya da pola numeración, e coincide que lle preguntamos a que non comprara, fomos preguntando, Jaime Varela, o saxo que estuvo aquí, que o deixou, pois preguntou a dixerño que era dun tal Douzán. Sí. Era do ano 14. Pois é un con. Un con, do ano 14. Tiña a numeración ali. Plateado. Sí, señor. Eu entrei aquí no 56. No 56. Así, estuve aquí hasta os 74. Hasta os 74. Sí. 18 anos. 18 anos. Xa colleu a maioría de edad. Sí, aquí casi me empecé a afeitar. Virgilio, a Orquesta dos Satélites sempre tuvo moita sona, moito reconocemento por aí. Unha zona merecida. Aquí nos aquí non nos demos conta mellor, non nos damos. Sí, pero a orquesta tiña zona, tena hoxe, pero tiña moita zona porque merecía. Era unha orquesta do que había do mellor. Non, eu vou dicirche que sempre estuve a gusto na orquesta e que aí me creei moitos amigos. Eu ainda hoxe chego, hoxe non porque é outra xente, pero cando estabas toda esa xente, hoxe que vive Celso ou calquera sempre somos moi amigos, entendes? Pero xa cantaba moi ben, pero os outros tamén daban a talla, aunque a mí me daba moita lata, porque había algún para meter algunha canción, pois sí que me daba traballo, pero unha vez que aprendía, igual se facía unha versión que, bueno, que podía gravarse e pasar a historia como unha cousa ben feita. Que hai neste sobre? Que é unha sorpresa. Non serán cartos, non? Mi tierra gallega. Así que estamos no lugar de Fixoi. Sí, este é o lugar de Fixoi. Pero como é o conto? O lugar colleu o nome agora que vos sodes famosos ou xa se chamaba así de antes? Non. Contame. Eu non recordo desde cando, pero sei que se chamaba o Fixoi desde sempre, supongo. Eu pensei que era o vosso nome, que era o voso apelido, os Fixoi. Non. Os músicos dunha etapa dourada dos satélites. Non, este é o lugar. Este chamase o Fixoi de abaixo e aí chamase o Fixoi de arriba. Estamos nunha aldea de Meangos. Nunha aldea de Meangos do Ayuntamiento de Abegondo. Concello de Abegondo, eu tamén teño que tamén fachendei un pouco. Hombre, claro. Unha aldeiña pequena pero con moitos músicos. Sí, aquí nesta casa. Nesa casa había dous, os hermanos Bellón, que tocaron moitísimos anos na Orquesta Mallo. E depois aquí había tres, que eran meus hermanos e máis eu, os hermanos Fixoi. E ti, Luís Caballo Loco. Eso é. Tiñes ese alcume. Os músicos sempre tuveron alcume. Sí, ese puxomo Willy Marambio. 1, 2, 3, 4. Ali saliron varios músicos que formaron unha orquesta que empezaron chamándose a Orquesta Casanova. Despois a orquesta cambiaronlle de nombre e poñeronlle a Orquesta Fixoi. Eu cando tiña aproximadamente uns 8 anos, a Orquesta Fixoi, ou a Orquesta Casanova, ensaiaban no Fixoi na nosa casa. Entonces eran todos chavales e nos descansos eles marchaban pa a fruta, pa as hortas por aí, e mentres eu na batería iba a ensaiar os temas que habían ensaiado eles. Entonces, pois, cando marchou o meu irmán, o maior, que viñera para a Coruña, entonces entrei eu na orquesta e xa conocía o repertorio porque xa o tiña ensaiado.
Eu nos satélites entrei no 64, que xa viña de Venezuela, e a forma de como entrei pois foi que eu había estado tocando nos cadetes con Eiroa, con Manuel Eiroa, co pai do trompeta que tocaba o saso. El marchou para o Luxor, para o cabaret Luxor do Puente Pasaje, porque ali, como cotizaban todos os días e el xa iba maior, facíanlle falta as cotizacións. Todos os satélites andaban buscando un batería, e este señor, o Eiroa, falou con Lolito, que era o jefe da orquesta, e dixo: hombre, de aquí hai un home que me gusta moito tocando, tal, que veño de tocar eu con el, falade con el se queredes. E dai, pois veu Sierra máis Sancho a miña casa, falaron comigo, e dai que entrei nos satélites, e aí estuve 28 anos. Perdóname lo que te he hecho. Hola, Paco. ¿Qué tal, Valente? ¿Qué tal? Aquí estamos. ¿Cómo va la trompeta? Muy ben, agora está media por agudos, está por agudos, está por agudos moi arriba. A buscar, veume a buscar, se fixou aí máis Álvarez. Entonces, pois, acordamos, aceptei no presupuesto que me daban, que máis ben era por os satélites, non polo presupuesto, porque o diñeiro é bo, pero a categoría ainda é tan importante como o diñeiro. Porque nos satélites había casi facer un examen para entrar nos satélites. Eu tuve unha suerte de non facer o examen, porque me conocían demasiado, os compañeros dos satélites me conocían bastante. Había música clásica, había música de jazz, había música de todas as clases, había uns 200 temas no repertorio, e aquelo, amigo meu, aquelo a min veume moi ancho, como a maioría dos que entraban. Había que tocar justo o que estaba escrito, de aí non te podías, aunque foran os rellenos, aunque fora tal, aí era unha cousa que así ni non me gustaba, non me motivaba. Despois, máis tarde, entra nos satélites meu irmán, o outro fixoi, o Saso, viña de Venezuela, el viña de tocar na mellor orquesta que había en Venezuela de salsa, entonces trouxo moito repertorio da lá, eu tamén trouxen algún, e empezou a meter, daí empezou a meter moito repertorio tropical na orquesta, e bueno, foi todo un éxito, porque tivemos unha época que prácticamente traballábamos canto queríamos e donde queríamos. Do repertorio forte que se tocaba naquela época, que hoxe se sigue tocando, porque é un repertorio moi alegre, moi bailarín, porque os temas estes tropicales, pois, bueno, fan saltar a xente. Bueno, eu era a trompeta que máis agudos facía, subía moito, normalmente case un octava máis do que os trompetas podían subir. E tiña temas moi complicados, que os terminaba con do sobreagudo, que iso xa son palabras maiores. O tema que máis me gustaba solear era Granada. Sito López, o máis elegante. Na miña familia, cando un iba a unha boda ou algo, dicía, meu tío Lolo, por exemplo, dicía: pois se parece o Sito López, ¿no? Para decir, a elegancia en riba dun escenario, fundamental. Home, que máis se pode pedir? Evidentemente, as formas había que conservalas nun escenario, ¿no? E el ser elegante ou non o sei, quizás polo que te diz poida ser verdad, claro que sí. Pero bueno, se facía todo o posible para quedar ben nun escenario. E aquí moitas noites de éxito. Pois mira, aquí no Club del Mar, xunto co Seijal, foi unha época, o sea, cando eu estaba na orquesta, donde máis se traballaba e con máis satisfacción. Digo satisfacción no sentido de coruñesismo, que era esta sociedade e sigue sendo. Recórdome moito do día que eu entrei na orquesta dos satélites, o día que me fixeron a proba, e se non xa te quedas aquí, pois era o ano 1969, viñera Celso Béjar a buscarme, estaba de director daquela orquesta, o director artístico era Fixoi, pero Celso Béjar era a persona responsable de levar a orquesta, a cual lle agradezco infinito. E esa mesma tarde, cando xa quedou todo arranxado, pois chamei a Sillobre, que era onde vivían meus pais, onde me criei eu, e deixei o recado nunha tenda que había un solo teléfono e dicídille a meu pai que eu xa canto na orquesta dos satélites. Tremenda satisfacción.
canta xente habría que cantar a mellor que min, pero non tive esa sorte. Cando cheguei á orquesta, estábame falando de Lolito, que xa non está na orquesta, pero que era a alma dos satélites. El morreu pola orquesta e foi Manuel Otero Mariñas, para min foi, ese era o sello. Logo, a continuación, veu unha base importante que era Sierra, un gran músico que fixo unha orquesta para min a mellor de España, con un repertorio excepcional. Non tuve a sorte de traballar con el, pero cando ingresei na orquesta, como xe dixen antes, no ano 69, sí cantei con Fixoi, cos hermanos Fixoi, con Luzama, con todos, non vou enumerar, non? Pero xa tuve a sorte de traballar con Fixoi, que traía unha escola moi definida do que era a música que antes chamaban música tropical. Para min sigue sendo a salsa. E traía uns boleros de Venezuela, de un bolerista de América que se chamaba Felipe Pirela, que a min, desde logo, me deu uns resultados maravillosos. Fui un pianista da orquesta dos Satélites de Sanos. Desde os 74 hasta o 84. E foron os 10 anos máis felices da miña vida. A pesar de cantidad de traballo que tiñamos, porque tocábamos 27 días no verano ao mes. Bueno, a mí me gustaba moito o tropical. A guaracha, son montuno, cha-cha-cha, mambo, despois de Venezuela, joropo, pasaje, o vals peruano, é precioso, ten un ritmo moi bonito, me gustaba moito. O acerto de Fixoi foi crear un disco, é dicir, vamos a facer un disco porque creo que a orquesta merece. De feito, collimos un sello musical, pero tivemos que pagalo nós. Ao ano seguinte, efectivamente, xa veu unha compañía importante como era a EMI, e xa a partir de aí todos foron éxitos, non? Entonces o primeiro disco que gravamos tuvemos que pagalo nós, pero tuvo tanto éxito que entonces a mesma casa pois xa nos contratou para seguir gravando para eles. Íbamos, normalmente en mes de maio ou junio, íbamos unha semana a gravar a Casa EMI Odeón. Moi ben, en esa semana se gravaban unha cantidad de temas que depois escollían os que foran máis comerciales, e en algún deles houve bastante éxito. Sempre tuvo moi bons solistas en toda a época dos Satélites, tanto instrumentistas como cantantes, como de todo. Ali había todo bo. Cando se levaba casi 10 anos, pois tuve un compañeiro, un excelente compañeiro, que foi o único que tuve, ademais, non tuve unha niña máis, entre outro Tito Calviño, pero xa quedou el sol, non quedou comigo. Pero de compañeiro en voz, tuve a sorte de ter a Melchor Rodó, ou el comigo, o sea, os dos compañeros. Melchor Rodó Fraga, creo que é. Rodó Fraga. Pois pregúntalle. Hombre, socio, que tal, como está? Aquí andamos, hombre. Tanto tempo sin verte, compañeiro. Aquí quedame sin pelo, pero bueno, ben, cantando ben. Pero estás como nunca, estás como nunca. Que tal? Moi ben. Entrei nos Satélites no 75 e me fun no 86. Estuve en dúas épocas. A primeira época foron máis ou menos 4 anos. E ali coincidín pois con un gran compañeiro, un dos cantantes máis importantes da orquesta dos Satélites, como é o noso amigo Sito Sedes. A diferencia é que eu tuve a sorte de estar 12 anos nos Satélites. Entón o público tantea te dixe, bueno, este home, se a orquesta é seria e está 12 anos aquí, algo de seriedade ten que ter, ainda que seas un cantante na outra extensión da palabra, non? Dime conta que estaba nunha orquesta que non necesitaba os 40 principales para actuar, para interpretar. A xente iba a ver o pique, a ver a competencia. Non era dicir, vou a ver as orquestas, a competencia que dicían. Nunha ocasión,
que fomos tocar ao Florida Par a Madrid, había varias orquestas ali, había varias, pero nos apenas nos conocían, eran de Madrid, eran de Barcelona, por aí, e nos apenas nos conocían. Pero fomos a probar sonido, como probaban todas, e de repente os músicos de Madrid escoitaron aquelo, empezan a abrir as cortinas, e estes tíos, e despois, cando terminamos a prueba, baixamos para baixo, e ustedes onde estudiaron? Onde estudiaron ustedes? Era unha orquesta que decía ás 4 da tarde ensayamos e ás 4 da tarde ti estabas ensayando no local de ensayo, non fumando pitillo fora, ensayando. Eso repercute a hora de que ti vayas con un tema, subas ao escenario e dices, non, isto teño seguro porque isto só machaqueo no local de ensayo. Antes de empezar a ensayar, antes de empezar a escoller un tema, primeiro tens que ler o contido, que é o que di esa letra. Cando esa letra a lees e sabes onde vas e sabes o que queres decir, pois creo que ben rodado, Tens que meterte moito nos temas, saber o que estás dicindo e vivirlo, se podes vivir mellor. Nesa época foi cando participei no programa de televisión española Gente Joven, na modalidade canción ligera, e coincidín ali tamén con esta conocidísima María del Monte, que iba no apartado de copla. E, bueno, pois, naquela edición ganei o programa, quedei primeiro. Pero fomos unha orquesta con aquela época con moita forza, moitas ganas. Había unha televisión sola en España, que era a televisión española. Nós estuvemos no programa Aplauso, que era un programa musical, e non estuvemos máis porque non quixemos, pero, bueno, estuvemos aí. E, de feito, cando chegábamos aquí ás salas de festas, os rapaces da discoteca que acaban de entrar agora os televisivos satélites. O sea que era unha satisfacción enorme, vamos, moi ben. Quizá me encasillei un poquinho na música española por aquelo de que nas verbenas ese tipo de música, sobre todo a xente maior, lle gusta moito e tal, non? Pero, bueno, a mí me encanta a salsa, os músicos dos satélites que estaban con eles, oye, podes a falar con algúns, decían, coño, para ser gallego é un cantante que canta bastante ben a salsa e tal, non? E me encanta, non? No programa de Gente Joven nin fixen salsa, nin fixen canción española, fun en canción ligera, con cancións de Nino Bravo, de Tom Jones, ou todo eso. O sea que, en definitiva, me gusta todo tipo de música. Hai unha cosa que si sinto envexa, ves, do mundo actual. Era non ter un técnico de sonido, sabes, un técnico de son. Daquela época, éramos unha orquestra de 16 e nunca nos dimos conta de que o máis importante para nosotros era ter un técnico de sonido. Non había moitos, pero algún había. Eso foi un erro tamén forte. Entonces, claro, o micro que estaba cerca de un dos trompetas, ese trompeta oíase moitísimo máis que os outros, mentras que agora esa é unha gloria. Unha das cousas tamén que agora é un control rara é que case non hai matiz, principalmente nas orquestas. O mellor está cantando o cantante e os músicos arreando caña por detrás a tope. Claro, faino moito tamén, que agora hai un técnico de sonido, tamén lle pode baixar aos micros, aos metales ou o que sea. Teño tempo, dou gracias por haber participado esa orquesta, creo que é un orgullo estar aí. Que pequena eres Galicia, pero a todas partes chegas, non hai corruncho no mundo sin galegos ou galegas. Pois eu empecé a miña andaina musical no Centro Cultural de Taragoña cando tiña 6 anos. Había unha banda de cornetas e tambores, e como ibas á banda de cornetas e tambores ou ibas a xogar ca pelota polos camiños, pois había que ir á banda. E aí estuve un tempiño hasta que se fixo a banda de música de Taragoña. Entón todos os rapaces de Taragoña foron pa a banda de música porque era a única actividade que había. Aí estuve, pois, creo que foron 5 ou 6 anos.
Depois, unha vez que os rapaces fomos aprendendo a tocar máis e tal, aí no Centro Cultural unha cousa que tuveron de boa foi que sempre procuraron traer bons mestres. Entonces viña xente do Conservatorio de Santiago, viña xente do Conservatorio de Coruña, e naquela época surgeu a lei de incompatibilidades. Entón, nos satélites, un dos que lle afectaba esa lei era o trombonista Camba, que traballaba nos trolebuses de Coruña. Entonces a él, como xa tiña os seus anos e lle faltaba pouco para a xubilación, claro, a xubilación dos trolebuses de Coruña era moito mellor que a da música. Entón decideu deixar a música, e Camaleón preparoume para entrar no sitio de Camba. E botamos un verán indo os 4 trombóns. Estaba Camaleón, estaba Camba, estaba Julio, estaba eu. A orquesta daquela era Álvarez que o que contrataba, e era o que contrataba os músicos tamén, aunque fixo e era o director da orquesta, e ele era o que poñía o diñeiro, era o que pagaba. Entonces a orquesta era prácticamente del, porque tiña os músicos a sueldo. Eu entrei nos satélites no ano 86. Nese ano era a época na que Álvarez estaba a punto de deixar a súa oficina de representación de orquestas, pero como o sistema xa estaba así, eses 5 músicos colleron a sueldo ao resto da orquesta. Álvarez, que era un representante con moita forza aquí, intentou comprarnos, de feito comprounos. El chegou e dixo canto queríamos ganar de sueldo ao mes. Entonces nos, entre todos, discutimos o asunto no local de ensayo e dixémoslle unha cifra e ele aceptou, non? E daí tivemos bastantes anos, hasta que despois fixo a orquesta xente nova, empezou a quitarnos material do noso. Entonces chamámoslo e dixémoslle, mira, queremos salir. Entonces compramos o material de novo e queremos seguir pola nosa conta. 6 dos vellos, dos veteranos, fixémonos cargo do asunto, fixemos unha sociedade e continuamos coa orquesta pa diante, os demais a sueldo, e nos, pa diante, a perder ou a ganar, o que fora. Pois na época na que eu entrei na orquesta, facía un ano que lle compraran a orquesta a Álvarez, entonces había, non recordo se eran 5 ou 6 dos músicos que naquela época estaba, que eran os donos da orquesta. Eles eran os donos da orquesta, pero o nombre seguía sendo da viuda de Lolito, por o que se pagaba un alquiler. Ao final acabamos quedando 3 socios, que eran Doval, Tonecho e Maseu, e Doval e Tonecho eran moi maiores e acabaronse xubilando na orquesta, e compreille a parte deles. Entón así foi como ao final a orquesta acabou sendo miña solo. E había un montón de préstamos pedidos para pasar o inverno, para pagarlle a xente que estaba a sueldo, entonces non quedaba máis remedio que tirar pa diante. Entón para tirar pa diante había que asegurar os pilares básicos da orquesta, onde eles era o nombre. Entonces houve que falar ca viuda e comprarlle un nombre. E houve que intentar meter un revulsivo na orquesta, e foi o momento de decidir meter unha muller. Baile, sube, ame, doce, o ritmo desta noite, o ritmo desta noite. Por suposto, foi unha primeira muller que cantou nos satélites. Estuve en 8 anos, a verdade, por a primeira impresión que levei cando cheguei ali, non pensei que fora durar tanto, porque eu cando entrei nos satélites viña dunha orquesta moi pequeniña, casi de amigos. Entonces non coñecía moito como funcionaban as cousas en casi ningún sentido, salvo en cantar, porque era o que facía, o que sabía facer. O que podería destacar dos 8 anos que pasei nos satélites foi a disciplina que adquirín como persona, porque era unha auténtica tola, así, de carácter, de esa disciplina que eles tiñan traballando, que me contaxaron. Destacaría o importante que realmente é ser cantante nunha orquesta en Galicia, sobre todo nunha orquesta importante como os satélites. Que soledad, inmensa soledad, invade el alma mía, que pude yo alcanzar lo que no pudo ser. Mi corazón se llena de ilusión, palpita de esperanza. Cruel realidad, te quiero más y más, y todavía te quiero.
Pois un día chámame Sito Sedes e dime, anota aí unha dirección, anota a dirección e dime, mira, manda un currículum aí que é un programa de Telecinco que están levando orquestas. Me dixo máis. Entonces eu fixen o currículum, mandeillo a Telecinco e dali máis ou menos a 20 días, un mes, pois chámame de Telecinco que querían que lle fixéramos un traballo no programa Querida Concha de Concha Velasco, que era os domingos, era o programa líder de audiencia de todas as televisións naquel momento. Entón, o traballo que tiñamos que facer era facer cortes de 20 segundos ou 15, 20 segundos entre as presentacións que ela facía dos artistas. Entón, ala preparamos no ensayos a cantidad de cortes que nos pediron, metemos todo o material en dúas furgonetas Bané, desas pequeniñas, que eran de 7 plazas, e íbamos os traxes, os instrumentos, os malos músicos, en dúas Banés, tira para Madrid. Chegamos alá no mismo día, pola tarde, fixamos o ensayo, fixamos as pruebas de son, entonces veu Concha Velasco e fixo as presentacións, e mirou así para a orquesta, como dicindo, unha orquesta. Fixo as presentacións. Cando empezamos a tocar, iba mirando para atrás, vou dicir, e seguimos tocando, daba ya a cabeza, como eu dicindo, non está mal. Entón, fixamos ese programa, acabamos, e ven o director e dixonos que moi ben, que lle gustara e tal, e se podíamos volver para a semana. Dixenlle que sí, que non había problema, pero que había que cambiar algunhas cousas. Entonces, pois para a semana seguinte, en vez de ir nas Banés, xa fomos en avión, fomos o día anterior, ao hotel de 5 estrellas, os ensayos pola mañán, ao acabar recollernos outra vez, levarnos ao aeropuerto, en avión de volta para a casa. Cando chegamos efectivamente, a semana seguinte, fixose todo así, chegamos ali, fixamos os ensayos o día anterior, e ao día seguinte, pois gravábamos outra vez as presentacións con Concha Velasco. Entonces ela chega, entra, e mira así por orquesta, cando nos ve a nós, queda así sorprendida e dinos ela, ya debéis ser buenos para repetir 2 programas con este director. Fixamos todo o programa, acabamos e firmamos un contrato ali por 4 meses. A hora de buscar músicos para os satélites non é fácil. Se toca tanto música clásica como swing, como música moderna, como rock and roll, como temas pop, como temas disco. Entonces un músico xa ten que estar curtido en 1000 batallas para tocar con nós. É unha pena que teñamos que coller xente de fora, podendo coller xente preparada daqui que podía salir do conservatorio. Sí, dime. Vale, mira, pois para iso o que tens que facer é primeiro facer unha proposta do traballo na oficina de empleo. Entonces, despois da oficina de empleo, se che din se hai traballadores para cubrir ese puesto ou non. É o que hai que facer primeiramente, pois é eso. Despois, ese papel que che dá na oficina de empleo leva á oficina de migración e desde aí faz a solicitud do traballador estranxeiro. Bueno, eu sempre fui un bo lector, porque é o tema que non tocara no primeiro a vista non iba a mellorar estudiando. Eu fui un trompetista moi lector porque estuve 4 anos tocando todo canto pode haber na vida. O que tuve en sí era o seguinte, que tiñamos entonces, non tiñamos radio, non era unha radio, que a mellor non tiñamos radio, era unha galena. Eu me fixo con unha galena de madeira, con os cabliños, con os tubiños ali, e escoitaba a Radio Nacional de España, que estaba en Santa Margarita, un coche que había sido dos alemás. Entonces eu tiña un oído fantástico, algo fora de serie, nese sentido. Non sei o porqué nin porqué non, soñaba ca música. Entonces esa cousa, cando collía a trompeta, xa non era eu, non era a música, senón que era o meu corazón. Había tocadiscos antiquísimos, o primeiro que tuve, que eu quedei enamorado del, porque claro, non había máis que radio e eses discos tan, incluso de 60 revolucións, que facían máis ruido que o sonido. Pois que eu empecé a oír moita música desa, e a base de oír foi recollendo ideas, e iso escribías nos arranxos, e pouco a pouco fume metendo
aparte que estudiaba no conservatorio xa armonía e composición, bueno, me fui preparando porque a mí me encantaba os arranxos, bueno, con orquesta como tiña despois era unha maravilla facer instrumentacións porque con tal de que non estuvera moi mal xa sonaba casi ben. Era moi difícil porque naquele entonces, cando aprendín eu e outros moitos como a min, nin radio tiñamos na casa que non podíamos ter. Había unha taberna, íbamos á taberna de vez en cando a escoitala, despois cando viñen orquestas por ali polas aldeas a tocar, pois ir ali e estar pendientes a ver o que facía a batería e como facía, e daí pois ir argallando como podíamos. Era moi difícil. Que cancións perduran daquela? Pois moi poucas, porque agora os ritmos cambiaron, hai outro tipo de música que xa prácticamente non se tocan nas actuacións que se tocaban antes. Normalmente o repertorio que se toca, salvo os temas de sempre, tipo pupurrí de merengues, papá e mamá, esas cousas que son dos satélites de sempre, o repertorio normalmente escollías entre os cantantes ou arreglista, que naquele momento era o pibe. Así se enamoraron papá e mamá, tirándose un biquiño e unha chisca. Así foi que empezaron papá e mamá, e xa somos 14, esperan máis, tirándose pedriñas. Saavedra decía, bueno, pois vamos montar tal cousa. Levaba unha cinta, o CD, o que fora, para casa, pois nos momentos libres ou cando me apetecía, pois escoitas, sacaste a letra, vas estudiando temas, escoitando, cada un dependendo do tempo que necesite, pois máis ou menos. Supoño que me viron actuar e gustaríalles. Chamoume Javier Saavedra, o jefe, e bueno, para min foi algo importantísimo porque sempre foi unha orquesta que me gustou, que me gustaría estar nela, pero que nunca pensei chegar a estar nela. Porque xa non aguanto que sigas pisando a vida. Pois este atelier que temos aquí é un dos que aínda estamos utilizando agora, e cando eu entrei na orquesta xa o tiñan por vello e xa estaban pensando a ver en cambiálo e facer outros novos, pero siguen aquí. E dentro das peculiaridades da orquesta tamén pois está o traxe blanco, que é un identificativo da orquesta de toda a vida. Os satélites, pois, o seu pase fuerte sempre o fan vestido de blanco, aí impecable, e entre as comisións de festas, pois, dinos que somos o Real Madrid das orquestas, e a Sintonía de Vigo, que é o Barcelona. Puxemos ese uniforme blanco, co zapato blanco e a corbata amarilla e unha camisa azul. Sempre de blanco, por regla general, camisa azul, corbata blanca e traxe blanco. Eu sempre, cando eles de blanco, eu de negro. Se vestían outra roupa, pois de blanco. Estamos iguales si tú vienes o también. En eso estamos iguales si tú vienes o también. Sí, así es. Bueno, escenario fomos os primeiros, non che podo dicir os primeiros, pero sí os segundos que tivemos un escenario propio. Entonces, eu agora, cando vexo unha orquesta e vexo ese tremendo escenario e vexo un técnico, fóramos nós, con aqueles músicos que había, madre mía. Non eran os laidos, eran os super laidos, vamos. Todas as orquestas levan un escenario moi grande, moita iluminación, un bo sonido, entón ti tes que estar de acordo con toda a estrutura que vai detrás de eso. Antes as mesas estaban no medio do palco e moitas veces case non había nin donde poñelas, se poñían ali nun rinconciño. Se un micro chillaba, pois había que ir ali, parar de tocar, ir ali, porque además non había técnicos para... Ningún orquesta levaba técnicos para manejar a amplificación. Entonces todos eran problemas. A orquesta iba sempre nun chamemos un minibús de hoxe, pero de remendos, porque eran de 6,
desfeitos da guerra, rodas remendadas. Bueno, a mí ocorreume de botarlle o freno de man a quedar na man, ou quedarse sin líquido de frenos e botarlle unha botella de aguardente para frenar. Era un medio moi rudimentario, moi malo. Por regla general, os músicos xa íbamos a tocar a ensaiar, e cada un máis ou menos mirou o seu papel. Ensaiábamos, o cantante había que enseñarlle un instrumento, un saxofón, un clarinete, unha trompeta, enseñarlle a melodía, para que aprendera. Porque senón, canciones novas non había forma de... Non había maneira. Non había discos para aprender, ni había cinta, ni había nada. Entonces era a forma de montar a canción ao cantante, por exemplo. O que non podía modificar era a voz, porque as amplificacións non valían para modificala. Ai, non, porque antigamente se cantaba co tubo. Traballamos con 250 vatios en salas de festa. En as verbenas de pobo, de aldea, eran 500. Oxe, creo que se traballa con 50.000, 60.000 e 100.000. Pero o esforzo é maior, porque antes un cantante só necesitaba cantar para estar nunha orquestra. Agora, para a garganta, moito máis descansado, pero físicamente acabas moito máis esgotado. Tiñemos co mellor de desplazarnos e andar ao mellor 8 ou 10 kilómetros para ir ao Santo Tomás para aprender a música. Meus pais tiveron que vender unha vaga para comprarme o trombón. Cando tiña que arreglarlo, tiña que ir a un fontanero. O cantante, entón, tiña moito máis protagonismo. Era a figura. Tes que cantar, tes que bailar, tes que vestir, tes que ter unha presencia no escenario, un saber estar, e falar un pouquiño, saber presentar. Entón, bueno, é unha serie de cousas que tampouco che deixan moito respiro. Que agora a música vai interpretada para escoitar cos ollos, e antes era para escoitar cos oídos. Nos acabo de contar aquí de cando estivemos tocando en Elche, do premio que nos dieron ali, da Dama de Elche. Sí. Te recordas, non? Moi ben, me recordo. Te recordas ali as actuacións que fixamos ali? Sí. Porque esta maravilla de Barcelona, xa lle contei antes aquí. É que, bueno, aquela orquesta había que prestarlle moita atención. Claro, tamén, pero máis a nosa. Aquela orquesta, se ven de Barcelona, sería o máximo do mundo. Como iba de Galicia, pois tal vez non se dirá o que merecía de importancia. Sí, pero... Como quedou a que estaba ao lado? Dime. A maravilla. Desfixos aquel día? Pouco lle faltou. Non se desfixo, pois... A vez que para máis xente tocamos, pois foi sobre o 97 ou 98 nos carnavales das Palmas de Gran Canaria, que según puxo no periódico o día seguinte había máis de 150.000 persoas. Pois Willy Marambio, imagínate o musicazo que era, que ele era o trompeta solista da orquesta de Maynard Ferguson. Dice Willy: una vez en Chile, Checo, hubo un temporal así tan fuerte, no sé qué pasó, que se separó el agua del mar y quedó sin agua el mar. Y Serafín, que estaba así baixando a cabeza, dixo: plantaría des patacas. Con Willy, que dicían que era un chaval que non se comportaba moi ben cos compañeros, e comigo foi un excelente chaval. El, pois, se tiña que tocar unha melodía nunha tesitura, pois o que lle parecía agarraba e tocaba a octava alta para destacar e para lucirse, pero claro, os demais eso non lles gustaba nada. E tanto se cansaron que do balo trompeta tiña unha pistola, un día levouna, e cando empeza a pitar octava alta, saca a pistola e poñe encima do atril. Pum! A partir de aí, nunca máis, respetou os papeles todos. Ao final de terminar, dice: bueno, como ustedes saben, la trompeta tiene varias octavas, y ahora vamos a hacer una octava más alta. Y que me fixo por arriba, pues me pateleo. Bueno, despois tamén nos contaba que fora campeón de motociclismo de Sudamérica,
que el deixou a orquesta porque tiña que ir a recoller as armas a máis a paga de Ronald Reagan por haber estado na guerra do Vietnam. Tiña non sei cantos premios da Academia Americana de Música como mellor trompetista do mundo. Bueno, o mundo é parte de Sudamérica tamén. Eu que sei. Entón preguntaronlle: e cuántos años estuviste en Cuba? Pois estuve non sei cuántos años. E en Argentina, pois tantos años. Y en la Sonora Matancera tantos años, y en Nueva York tantos años, y en la guerra de Vietnam tantos años. E resulta que o que lle facía a entrevista foi sumando, e sumabanlle 230 anos. E dixo: pero entonces tú cuántos años tienes? Eu tengo 48, coño. Como trompetista non vin outro igual. Non sei, unha musicalidade tremenda, un dominio do instrumento que non, o sea, non ten punto de comparación. Non ten punto de comparación o que tocaba Willy. E o músico que entra e se quere adaptar á orquesta lle queda máis remedio que aprender o que son os satélites. Entonces o primeiro que che enseña é que os satélites é boa música. Entonces dentro da boa música tes que aprender tamén o que é o sello da orquesta. O sello dos satélites pertenece ao director Lolito, que foi o que formou a orquesta. Iso é imborrable. Era un señor que vivía a orquesta, sí, que vivía a música e que vivía a orquesta. O que a diferencia que había era sobre todo a formación da orquesta e o tipo de música que se tocaba, sobre todo con ese plantel que falamos antes. Non había unha orquesta que tuvera 4 trombós nin 4 trompetas. Entonces a música que facíamos nós, tipo Big Band americano, as outras orquestas non o podían facer. Eu penso que os satélites é unha marca registrada exactamente igual que a Coca-Cola. Eu penso que é un pouco o repertorio, non? Un repertorio que fan que é diferente a todas as orquestas. Os coitas e non, esos son os satélites. Eu penso que o que se diferencia aos satélites é que teñen un selo desde fai moitos anos, como é a calidade musical e a cantidade de músicos que hai. Hai un sello definido totalmente. Calquer persona que conozca a orquesta, sin poñéndose de espalda, reconoce perfectamente, sin vela. Os primeiros momentos moi duros. Cando cheguei ao ensaio e vin toda a estrutura que había e a maneira de ensayar, a organización, os bons músicos, a verdade é que naquel momento, bueno, impúseme un pouquiño, pero despois a verdade que foi moi grata experiencia. É unha cousa que se leva e se transmite de generación en generación, porque indudablemente é un sello que está aí, é como un equipo de fútbol. Foi unha orquesta que sempre me demostrou moita aspiración a chegar a ela, porque non é fácil. Foi un momento culminante do estado bo da orquesta, pero tuvo momentos, ainda ten momentos de que se considera como orquesta de primerísima fila. Bueno, eu nos satélites, aunque non estou dentro dos satélites, sempre me considero un componente dos satélites. Ten algo que é distinto ás outras. Non sei, non che vou a explicar porque é largo de explicar, pero sí que ten algo distinto ás outras orquestas. Cada día sinto máis nostalgia por non estar aí. Sei que non podo, porque non, é dicir, non procede estar 6 anos cantando nunha orquesta, pero cada xogo mes de maio sintes un foguete e dices, onde estarán estos ahora? Estoy moi contento, moi feliz e espero morirme en esta orquesta. Os satélites marca moitísimo, é unha cousa que levo dentro. É máis, agora mesmo estaba a punto de dicir se había sitio nos satélites para poder tocar outra vez. Sí, marca moitísimo, indudablemente. É moi difícil explicarlo con palabras, porque a pesares de que hai moitas orquestras boas, para mí os satélites é a mellor. Así fue que empezaron papá y mamá, y ya somos 14 y esperan más, tirándose piedritas en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá. ¿Cómo?
más